Para o correcto uso da ferramenta do láser de corte dos polos de creativos, que é o Mr. Beam Dreamcat, temos que ter en conta que o ideal era deseñar desde programas de deseño vectorial. Estas máquinas sabedes que funcionan a partir de arquivos vectoriales e o diseño a partir de programas de deseño vectorial como Inkscape ou Illustrator sería o correcto, xa que che permite crear varias cores para diferentes potencias de corte e, como sabemos, hai arquivos que son as formas que están recheas o láser gravaraias e as formas que teñen contornos o láser cortaraias. Inkscape é un programa moi amplio, un programa que pode ser de uso profesional, entendo que é un programa que pode ter complicacións para a xente que non quere aprender a utilizar ou non ten o tempo suficiente para aprender a utilizar un software tan complexo. O que sí que se utiliza de forma común nos centros educativos é a plataforma Canva. Entón, xa que estamos afeitos a esta plataforma que facilita en gran maneira o deseño contén un montón de plantillas, vamos a expoñer aquí un fluxo de traballo para aproveitarse en Canva e os seus deseños pasalos de forma sinxela, pasando sempre por o Inkscape e utilizalos no láser. Vamos a ver con diferentes exemplos que forma é a máis apropiada para conseguir isto. Ben, aquí, por exemplo, imos personalizar esta plantilla que é moi adecuada para o láser porque está en branco e negro. O que imos a facer é personalizar esta plantilla de Canva. Simplemente imos a personalizar e cambiaremos os textos. Simplemente cambiaremos os textos. Aquí poñeríamos, vamos a facelo adecuado a este vídeo. Nada, simplemente cambiamos os textos e aproveitámonos destes motivos florais que veñen por aquí e o que vos digo é que sempre é mellor diseñar en negro sobre branco, non usar cores, porque o láser, como sabemos, só grava negro sobre branco, non é capaz de representar cores. Por iso tamén é interesante eliminar o fondo. Unha vez temos a plantilla ao noso gusto, o deseño realizado, imos a compartir, descargar e usando un tamaño como mínimo de 1000 píxeles, imos tamén, é interesante neste tipo de arquivos que son negro sobre branco, para un correcto vectorizado, señalar aquí fondo transparente. Unha vez temos isto configurado desta forma, imos a descargar e, unha vez descargado, abriremoslo no Inkscape. Aquí está o arquivo. E pillamos esta plantilla e abrirásenos aquí en Inkscape. Unha vez aberto en Inkscape, o primeiro que temos que facer é vectorizar o arquivo. Unha vez vectorizado o arquivo, para vectorizar o arquivo co motivo sinalado, imos a Traxecto, vectorizar mapa de bits. Aquí sálenos unha previsualización, isto como estamos vendo que é un arquivo moi simple, somente está en negro, e a previsualización é totalmente correcta. Aplicamos e xa temos o arquivo vectorizado e o arquivo orixinal. Eliminamos a imaxe e imos a traballar co arquivo vectorizado.
Unha vez o temos ao noso gusto, imos aquí a pestana de capas e vemos que aquí só temos un traxecto. Todo isto é un só traxecto. A idea que teño para este arquivo é gravar estes motivos florais, estes dous motivos queroos gravados, e para aforrar tempo estas partes simplemente quero que se marquen, pero con un corte que non atravese o material, simplemente como se fora escrito polos seus contornos. Entón, o que vou facer é separar este arquivo, imos a traxecto, dividir traxecto, e así xa temos todos os vectores para cada un dos motivos. Imos a ampliar, e agora o que imos a facer é agrupar para facer unhas cousas recheas, outras simplemente con contorno. Isto vou non facer recheo, isto vou non facer recheo, isto vou non facer recheo e isto vou non facer recheo. Entón vou primeiramente agrupar isto para non ter que ir unha a unha. Aquí pilloume estas tamén, para quitalas con mayúsculas desaparecerán do conxunto. E agora isto vou co botón dereito a recheo e borde, elimínolle o recheo e fago unha cor de borde. Entón, o arquivo quedará así. Así, con esta vectorización, son capaz de modificar este tipo de parámetros para poder facer cousas gravadas e cousas que non sexan gravadas, e agora vou facer un rectángulo que incluya a todos estes vectores e ese dareulle outra cor de contorno distinta. Vou non facer pouco máis ancho, dareille outra cor de contorno distinta, irei, igual que antes, a recheo e borde, e dareille outra cor distinta de trazo. Unha vez teño isto listo, o arquivo estará perfectamente preparado para levar ao láser. Polo que este cadrado, este rectángulo que contén todo o conxunto, poñeremoslle parámetros de corte según o material. Estas letras de Mr. Bean poñeremoslle parámetros de corte, pero con menor intensidade para que simplemente me contornee estes motivos, e estes outros faraeos recheos porque nas súas características teñen recheo. Conteñen un recheo de cor uniforme. Esta é a forma correcta de enviálo ao láser. Imos agora facer outro exemplo con esta ilustración. Entón vamos a modificala e imos a cambiar simplemente os textos. Vamos a poñer aquí uns textos distintos. Imos bordear isto un pouco e imos a quitarlle o fondo e simplemente vamos a descargalo, compartir, descargamos,
un tamaño pues aproximadamente de 1000 píxeles. Só faremos a páxina 1. E descargámoslo como PNG. Unha vez o temos como PNG, imos a Inkscape, importamos ese PNG e facemos o mesmo proceso. Ok, este sería o noso arquivo. Traxecto, vectorizar mapa de bits. A vista previa correcta. Aplicamos este o vector, esta imaxe, eliminamos a imaxe e aquí pois, xa temos o arquivo preparado para mandar ao láser. Isto son todo vectores recheos, polo cal o láser gravarao. E se, por exemplo, quixéramos facer un chaveiro, por exemplo, simplemente faríamos aquí un rectángulo que contuvera este motivo. Poderíamos centrar o motivo no chaveiro, na ferramenta de centrado, centrar no eixo vertical e poderíamos, por exemplo, crear aquí un círculo para enganchar unha argola. Vamos a facelo que sexa un círculo, entón vamos a poñerlle os mesmos radios para que non sexa unha elipse e vamos a centralo con respecto ao cuadrado grande, centrámoslo neste caso no eixo horizontal e si teríamos unha composición na que isto estaría grabado, sería un grabado, ten recheo e isto sería simplemente un corte porque ten só contorno, non está recheo. Se quixéramos, por exemplo, a palabra polos creativos que non a grave, simplemente que a contornee, vamos a facer zoom e prepararíamos ese vector ou eses vectores, primeiro dividindo o traxecto para poder señalar as cousas individualmente, logo señalaríamos os vectores, aquí moveuseme, señalaríamos os vectores que queremos agrupar ou cambiarlles as características. Colleume este non o quero facer sen recheo, irei aquí á ferramenta de recheo e borde, elimino o recheo e colócolle unha cor de trazo de ancho. O ancho simplemente é ilustrativo, non influye na composición do archivo. Un ancho que sexa para que o podamos ver ben e a este teríamos que cambiarlle a cor para que non a cortara e simplemente fixera un contorno, pero non tan intenso como o contorno exterior que queremos que sexa un corte. Entón, isto darémoslle outra cor e xa teríamos o arquivo preparado para meter ao noso láser. Teríamos estes motivos, tanto a pluma como a palabra clube de lectura serían recheos. Isto sería un contorno dunha intensidade menor a este, distinguiríamos polas cores, e o resto simplemente sería un corte para facer este especie de chaveiro ou etiqueta en calquer material que queiramos. Pode ser madeira ou fieltro ou calquer outro material. Entón, esta sería a forma ou flujo de traballo que a min se me ocorre para
se estás acostumado ou estás habituado a traballar con Canva, poder facer os deseños desde Canva e non ter que traballar aquí en Inkscape. En Inkscape simplemente se faríamos o vectorizado e poderíamos modificar estas condicións de recheo e borde para que o láser faga precisamente o que nós buscamos en cada un dos arquivos. Moitas gracias e ata outro vídeo.